Isto que temos aquí é unha adorna, unha típica adorna polveira de 7 cuartas de quilla, é unha adorna das máis pequenas que había para manexar por un solo home, normalmente. A adorna é unha embarcación de pesca moi antiga, non se sabe moi ben desde cando as hai, pero se fala da Idade Media ou incluso antes. A súa característica principal é que está montada en calime, é dicir, que cada tabla arma montada encima da seguinte. En contra de que son a construcción tradicional máis normal, que é das tablas montadas en tope, cada tabla empata a tope coa seguinte. Este tipo de construcción, din algúns que ten un orixen nórdico, que podía estar emparentada coas invasións normandas no século X, no século XI, e aquí en Galicia, xunto cos carochos do Miño, é a única embarcación que ten este tipo de construcción. Despois, como podes ver, ten un timón cunha pala moi larga, que cala por debaixo da propia embarcación, o cual lle dá unha grandísima estabilidade e lle permite bolinar, é dicir, facer rumbos con aproximación ao ángulo do vento. É unha adorna bolina moi potentemente. A nosa asociación ten unha vocación moi caracterizada pola actividade deportiva, e outras asociacións ten unha actividade máis cultural, patrimonial, mesmo educativa, formativa. O aparello que arma a adorna é a tradicional vela de relinga, que é a vela tradicional en Galicia por antonomasia. É unha vela moi antigua, evolucionada seguramente desde as velas cuadradas, que o que fixo foi amurarse á proa para presentar un frente cortante ao vento, e iso é que lle permite precisamente, ademais de con rumbos portantes, navegar moi ben con ventos de proa. O nome da relinga dallo o cabo de relinga, que é o que vai perfilando todo o contorno da vela. Estas embarcacións utilizábanse antiguamente para a pesca, son embarcacións de traballo, pero hoxe en día hai un potentísimo e moi crecente movimento de recuperación delas para deporte e lecer. E iso ven dado fundamentalmente polas grandísimas cualidades mariñeiras desta embarcación. Bolina moi ben, é moi liviana e é ideal para regatas. Onte mesmo tivemos unha regata na Illa de Arousa onde había 44 embarcacións. Hai un moi bon nivel deportivo e competitivo. Pensamos que esta actividade deportiva, os novos usos, son os que van manter vivas estas embarcacións antiguas.